Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Dan Villamarín. Perdón. Grupo Parlamentario Popular ten a palabra o señor Rodríguez. Bueno, estas horas da tarde é moi normal. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu quero comenzar dicindo que todos somos conscientes de que a peza central da educación é o profesorado. Eso é indiscutible e, obviamente, a dotación do profesorado non é arbitraria, non se fai ao antollo da administración educativa sin máis. Hai uns modelos, hai a propia inspección educativa elabora os seus informes e o que busca sempre é racionalizar a plantilla e, obviamente, neste caso, como en calquer outro caso, se fose necesario incrementar a plantilla ou se ve que non é necesario porque, digamos, a carga docente dos profesores así o demostra, non é necesario dotar de novas plazas, pois non se debe facer. Con independencia de que haya máis ou menos presión, eu creo que eso non é a cuestión, senón aquí todos nos poñeremos a protestar e, como soe dicirse, o que máis chifra capador, non? É dicir, non pode ser só basearse na protesta para que haya máis ou menos profesores, porque realmente entraríamos nunha dinámica moi complexa, non? Obviamente se falou aquí dos datos de profesorado. Bueno, creo que o señor conselleiro na pasada do curso pasado, na comparecencia do curso anterior, dou un dato con toda a transparencia do mundo, que falou de 1.200 profesores menos. Obviamente, hai unha cuestión, que é a taxa de reposición do 10%, que non foi posta por o Partido Popular, e que, por certo, ahora pedimos que haya un 50% desa taxa de reposición para poder manter as plantillas, tendo claro que Galicia é a comunidade autónoma, a segunda comunidade autónoma, que ten máis profesores en relación cos alumnos, co cual quizás tampouco estemos tan demandados, non temos tanta necesidade, aunque obviamente sempre temos que canto máis profesores haya mellor, tamén hai que ser racional e ter unha certa racionalización no que son as dotacións das plantillas. Respecto ao censo, vostedes saben que aí as cifras do censo, xa se explicou públicamente, hai un desaxuste co que ten que ver cos sustitutos. Noutros anos había máis sustitutos e se incrementaban os censos. Pero a plantilla está estabilizada, este curso prácticamente está estabilizada respecto ao ano anterior, xa o explicou o señor conselleiro, creo que con toda a claridade. No caso concreto que se falou aquí dun profesor de educación física, os datos de inspección educativa nos din que ese profesor dá 20 horas de clase. É dicir, que o profesor que existe dá 20 horas de clase. Meter outro profesor de educación física, que lle mandamos facer? Realmente, creo que a inspección, neste caso, con toda a racionalidade do mundo, di que non se debe facer. A inspección reuneuse, por certo, se reuneu, a mí me consta, ca AMPA e co centro directivo, co centro directivo do propio colexio, co cual realmente podemos facer manifestacións, podemos facer, chamémoslle, algaradas, non no máis sentido da palabra, pero, xuntanzas, manifestacións, etc., pero a realidade dos números é terca. É dicir, aquí hai un decreto do ano 2007, non feito tampouco por Partido Popular, que fixa un catálogo no cual se marca as plantillas en función das características de cada centro e as horas que debe dar cada centro. Obviamente, no ano 2007 ao ano actual hai un cambio sustancial moi importante, e é que no ano 2007 e sucesivos os profes daban 21 horas de clase e agora dan 25, porque houve unha reforma, como vostedes saben perfectamente, que criticaron moito, un reaxuste do horario lectivo dentro do horario laboral profesional dos profesores. Co cual, non hai perda, que haya un profesor menos, non quere decir que haya perda de docencia, porque, en base aos profesores que existen, e co incremento de aulas de cada profesor, hai maior capacidade para poder organizar o propio centro. En este caso concreto, pois realmente non vemos, porque así o manifesta a inspección educativa, que con total objetividade fixa as plantillas dos centros, se a inspección educativa plantexa de que non é preciso, pois obviamente nos entendemos que debemos facerlle caso a estes informes objetivos, a non ser que pensemos que os informes de inspección pois son un chao-chao, non? Cousa que seguro que vostedes que son do sistema educativo saben que non é así. En todo caso, eu este tema que o seguín, porque é un tema de educación da miña provincia, o seguín con atención, vin moitas fotos nos periódicos, eu vin poucos pais.
vin moitos representantes políticos e sindicales, a veces incluso máis que pais, o cual é lícito e é normal, pero sexamos tamén conscientes de que aquí o que se está plantexando é unha petición dun profesor que, sin dúbida, se a inspección educativa entendera que é preciso, sin dúbida, o dotaría, porque, vostedes o saben perfectamente, nestes anos, cando se aproba o catálogo, hai mobilidade de profesores. Nun sitio se mete máis profesores, noutros se saca, en función tamén da evolución e da dinámica dos propios centros. Co cual, en ese sentido, nos entendemos, facéndolle caso, neste caso, á inspección educativa, que o plantexamento que aquí se solicita, pois non o podemos apoiar. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Ahora sí ten a palabra a señora Adán Villamarín. Moitas grazas. Además, quería escoitar a argumentación do